seguro que recordas que o pasado mércores o noso especialista en arqueoloxía, Mario César Vila, falounos de arqueoloxía industrial e nomeou os exemplos máis senlleiros que temos en Galicia. Bueno, pois hoxe nos referir a un deses exemplos que el citou, a antiga factoría de Masó no predio do Salgueirón, en Cangas. O xornalista Primitivo Carbajo acaba de publicar un libro que teño sobre a mesa con ese título, Salgueirón, escrito como falan nas terras do Morraso. Falamos con el dentro de uns minutos, despois teremos a colaboración de arte de Rosario Sarmiento, que hoxe nos falará dun mural de Luis Seoane que fixo na Argentina, pero agora recuperado e restaurado volve a Galicia. E aínda unha cousiña máis, teremos oportunidade de valorar a apertura dos arquivos que nos permitirán acceder ás cantigas de Santa María de Alfonso o Sabio na súa totalidade. Comezamos. Edicións Morgante publica O Salgueirón, un libro incendiario ou quizá un libro que algúns quixeran queimar. O Salgueirón é unha área que pertence ao concello de Cangas do Morrazo, onde están as ruínas, aínda en pé, da fábrica de conservas Masó, consideradas patrimonio industrial, consideradas un ben cultural. A pesar diso, para este espacio proxectouse un porto deportivo, un centro comercial na antiga fábrica, un polígono de vivendas en forma de palmeira, asinado polo afamadísimo arquitecto Norman Foster, proxectos de fábula que só a teimosía de parte dos veciños e dos mariñeiros de Cangas impediron, enfrontándose ás máquinas e coa axuda inopinada dun premio Nobel da Paz. Masó Hermanos S.A. erixírase en líder europeo do sector da conserva e alcanzara dimensións de emporios sen perder o seu carácter familiar. Durante 3 xeracións creceu de maneira asombrosa e coa cuarta todo veu abaixo. O Salgueirón era a peza máis valorada. Esta parcela de Cangas do Morrazo funcionara como centro neurálxico do holding desde que os Masó construíran nela en plena guerra civil a súa fábrica máis emblemática. No verán de 1996 a compañía realizou en Vigo unha xunta xeral de accionistas que resultou ser a última en a que eu participei, facendo alarde de xornalista indesexable. Abriume a porta un accionista irado e ninguén se decatou da presenza deste indesexable. Non me serviu de moito, traballaba para el país e o seu libro de estilo prohibía o ter información ocultándolles as fontes quen era un, con que a que planeara como grande exclusiva informativa foi atallada de raíz en un intre, quedou en nada. Ás veces pasa. Así comeza esta historia, que é unha historia moi longa, principia na debacle da conserveira Masó a mediados dos 90 do século pasado e quizá aínda non estea rematada. O xornalista Primitivo Carbajo seguiuna sen descanso durante anos, tratou con 1000 fontes, xuntou un monte de datos, botoulle horas pagadas e impagables e con todo iso escribe este libro. Un traballo de economía, de socioloxía e, por suposto, de cultura. Da cultura do pelotazo e da corrupción. Unha arañeira na que están todos. As esquerdas, as dereitas, o poder económico, autoridades portuarias e el, Primitivo, un xornalista indesexable. Moi boas tardes, Primitivo. Moi boas tardes. Non sei se me escoitas ben, pero eu a ti a verdade que un pouco así como que se van as que se vai e se ven. Bueno, a ver se conseguimos que entendas as miñas preguntas. A verdade é que Masó capturou toneladas de sardiñas para enlatar e un número escandaloso de baleas. Dis no teu libro que 10 millóns de baleas en 3 anos, pero parece ser que o que mellor se daba naquel mar do Morrazo eran os tiburóns, non? Os tiburóns a partir da quebra da conserveira, non? Eu creo que incluso antes de oficializarse a quebra, como os mesmos propietarios da empresa ya xogaban a ser tiburóns eles mesmos, tratando de rendibilizar o patrimonio que era o máis valioso que tiñan, non? En lugar de continuar coa actividade da conserva, non?
efectivamente que fora o negocio durante un século, non? E o modo de vida de cantidade de persoas de Cangas e Bueu e dos arredores. Bueno, esta historia do Salgueirón principia cando Salvador Masó Palau se instala en Cangas do Morrazo no 1816, tiña 17 anos e comezou un proxecto empresarial que os seus bisnetos levaron á creba e acabaron vendendo todo. Aí polo ano 96 é cando ti entras de tapadillo, non? Nesa xunta de accionistas e aí comeza a historia deste libro. Aí comeza a poñer os dentes longos, non? A esas quenllas das que falamos. Claro, eu ainda non... Bueno, sí, se sospeitaba que andaba por aí porque asiña... chega xente que quere mercar os terreos, que quere con proxectos así un pouco fantasmais, ¿no? Nunha situación moi crítica en Cangas con uns índices de paro extraordinarios, coinciden precisamente a quebra desa empresa tan significativa para a vila como as restriccións nos caladeiros, a guerra do fletán, o conflito cos saharauis, no, do Banco Canario Sahariano. Entonces, no conflito cos saharauis, perdón, cos marroquinos. Cos marroquís, efectivamente. Entón, pues, estaban vivendo unha situación moi traumática. Daquela un alcalde nacionalista que hubo, que era Eulosio Martínez, si non lembro máis, pues ya fala de incluso acudir a expropiación para, pues non sei, utilizar o polígono e aproveitar así as súas potencialidades industriais, ¿no? Bueno, a cosa foi correndo, a empresa quebrou completamente e a partir de aí entran os bancos e os especuladores, os propiamente tiburóns, non? Quero lembrar neste punto algo que me referín ao comezo e é o que nos contou o pasado mércores o arqueólogo que colabora no programa, Mario César Vila. El falounos da importancia do patrimonio industrial, da arqueoloxía industrial que temos en Galicia e en concreto referíase nestes termos ao legado que ten Masó tanto en Bueu como en Cangas. Temos o Museo Masó en Bueu e a fábrica de Cangas. E a fábrica podemos pasar algunhas zonas, outras non porque non está consolidada, pero dando un paseo pola costa podemos ver aspectos desa conserveira e o potente que foi, non? Onde tiña, pois eso, dende garderías para as mulleres que traballaban ali. Hai unha zona que un peirao baleeiro, é dicir, hai elementos que podemos recoñecer con un pouco de información e que tamén son únicos, non? E que forman parte do noso pasado. Agora que estamos falando, non, de patrimonio industrial, temos que entender que tamén un patrimonio que temos que protexer, pois eso, sempre falamos dos castros, das mámoas, pero isto tamén é patrimonio moi importante. Un patrimonio tan importante como os castros e as mámoas, por exemplo, a fábrica do Salgueirón. Estamos falando con Primitivo Carbajo, xornalista que asina o libro Salgueirón, no que conta como este predio foi obxecto de deseo de varios empresarios, de varias entidades bancarias. A primeira empresa que mercou o Salgueirón foi Atlántico CP, con idea de facer un porto deportivo, un centro comercial, 600 vivendas, construccións que desde logo poñen en perigo o patrimonio de Masó nese lugar do Salgueirón. Pois efectivamente, era reventar completamente o patrimonio no sentido que o propio patrimonio do Estado, valga a redundancia, pois valora nese sentido do que significa para a identidade dun pobo, para a historia, para a cultura, para a súa idiosincrasia e para a súa memoria, non? Entonces todo iso como que iba a borrarse, non? En función de unas expectativas de negocio absolutamente fabulosas e fora da realidade, pero, bueno, non tan fora da realidade porque, vamos, o único que o impediu foi precisamente a oposición do pobo, a oposición dos mariñeiros,
e a oposición dos, en principio, que son quen arranca con elo, a oposición do Foro Social de Cangas, non? Efectivamente, son esas persoas as que se poñen diante das máquinas, podemos decir, para parar, porque xa iban a saco, vamos, por decirlo coloquialmente. Pero eu, Primitivo, pregúntome por que hai que salvar da piqueta uns terreos que debían estar afectados pola lei de costas. Bueno, era por la lei de costas e logo por outras leis que abundan na mesma tesis, especialmente o POL, o Plan de Ordenación do Litoral, ¿no? Pero es que desde o principio se ve que non teñen ningún reparo, o mesmo en Galicia que en Madrid, en arrasar coa lei, en pasar por encima da lei. Iso é un punto de partida, digamos. O punto de partida é a vulneración da lei. Bueno, claro, iso os únicos que o defenden, que queren que a lei se respete e se aclare hasta que esos tribunais realmente decidan e tal, pois son precisamente estes do Foro Social, primeiro, e despois os mariñeiros, é dicir, o pobo, máis pobo, non? Frente a juristas e a políticos e a xente superentendida e tal, que contribúen e participan nese latrocinio e nesa vulneración da lei, así de principio, non? De saída. Porque Cangas tivo durante todo o conflito do Salgueirón gobernos de todas as cores, PSOE, BNG, PP, pero no que se refire á urbanización do Salgueirón parece que non había diferencia. Todos comezaban opoñéndose e despois dicindo, bueno, pois igual non está tan mal. Bueno, todos opoñéndose non, o sea... Ou non todos opoñéndose, pero sí algúns. Claro, o promotor principal é o PP, o BNG con Clara Millán, que foi a alcaldesa seguinte, pois en principio, cando era oposición, se identificaba cos postulados do foro, incluso él la mesma era militante ou estaba afiliada ou participaba no foro, no? E despois, cando se fai a alcaldesa, pois dá a volta completamente a tortilla. Completamente. E logo o PSOE, digamos, que vai aí de comparsa, e a implicación, digamos, nas corruptelas e tal, veñen pola parte da autoridade portuaria e de portos do Estado, no? Onde hai toda un entramado no que poden entrar o ínclito Abel Caballero e outros, no? Que, bueno, que son os artífices os que impulsan esa ilegalidade. E a impulsan con todo o descaro, con toda, vamos, naquel momento non nos sabíamos hasta que punto estaban vulnerando a lei. Pero claro, coa perspectiva que dan os anos e con todo e tal, que podes acceder a outros documentos e tal, pois ves que era claramente unha deliberada transgresión da lei. Quero citarte dous nomes, Primitivo, un o de Norman Foster, o grandísimo e afamadísimo arquitecto británico, que chegou a deseñar un proxecto con forma de palmeira, que despois creo que reciclou para algún emirato árabe, para este lugar do Salgueirón, en Cangas. Bueno, eu creo, non sei, probablemente chegar a Cangas ya procedente dun emirato árabe, como un refugallo daquelo, non? Porque en realidade Norman Foster o que fai uns debuxiños, non? Donde teóricamente eso, a inspiración é a palmeira, non sei por que pode ser inspiración a palmeira, árbore senlleira, non? De Cangas, será? No mobrazo de Cangas o tal, e despois eso, pois claro, non vai a máis, o sea, non concretaban nada máis, e era, digamos, un labor de propaganda que quedou aí, ¿no? Porque, joder, Premio Príncipe de Asturias, tal, arquitecto de fama de zona mundial, ¿no? De tal, todo isto, pues, efectivamente, impuña un respeto, ¿no?
e pretenden, esa é a última arma que teñen, o nome de Norman Foster, as asignacións para vulnerar igualmente a lei, non? O sea, eles pensaban que porque fora de Norman Foster que xa valería todo, non? Os atrancos que viñan sinalándose de antes, pues que iban poder saltarse tamén así por las bravas, non? Con nome, como se fora un talismán. E ¿no? outro nome que che quero citar é o de Adolfo Pérez Esquivel, Premio Nobel da Paz. Como chegou este home a apoiar os veciños de Cangas na loita contra esas máquinas que querían edificar no Salgueirón? Bueno, eso en versión breve, porque estamos rematando, Primitivo. Sí, é que creo que foi máis casual. El viña a coñecer os seus ancestros que eran de Combarro, entonces coñeceu a loita que estaban desenvolvendo no Salgueirón e se acercou, chegou así a darlles, pois iso, o seu alento, non? Como así foi. O Salgueirón, mellor dito, Salgueirón, sen o artigo, é o libro de Primitivo Carbajo. Imos falar un pouquiño de como está agora a situación. Creo que o solar, esa especie de península onde está a antiga fábrica de Masó en Cangas pertence actualmente á banca, pero non sei se está salvada, porque hai un plan xeral urbanístico en Cangas que creo que está en período de exposición actualmente. Sí, e es como unha volta ás andadas, non? Primeiro, non sei, aí a semana pasada, no anterior, se publicou unha sentenza así da Audiencia Provincial da Coruña nun litisio que ten na banca co outro promotor da historia, que era o propietario de Atlántico Construcións e Promocións, que é o Baldino Rodríguez Bello, e entón na disputa do solar e desa historia, pues hai unha sentencia que ya empeza a botar outra vez terra sobre aspectos moi significativos, como por exemplo que se di que se pagaron 19 millóns polo solar ou polo predio ese, ¿no? Neses 19 millóns ya hai 6 millóns que se coan de Matute, o sea que non se sabe a conto de que veñen ese 6 millóns máis, e logo hai outros 6 millóns máis que tamén non teñen justificación ninguna de gasto, e todo eso o paga CaixaNova, pois non sei con que intereses, bueno, sí, sei con que intereses, claro, pero que evidentemente son corrupcións olímpicas. O resto dos datos en Salgueirón, un libro asinado por Primitivo Carbajo e publicado por Morgante, a historia de como os que teñen máis formación e máis capacidade de valorar o patrimonio industrial e o patrimonio cultural de todos son precisamente e aparentemente quen menos aposta por ese patrimonio, e si a xente máis da rúa, os traballadores, os que tratan de defendelo. Moitas gracias por falarnos desta historia, Primitivo. Gracias a vosotros. E ata outra ocasión. Grazas. Hasta outra. Gracias.